Novo paso adiante para acabar cos problemas que ven rexistrando a depuradora de Ribeira dende a súa posta en marcha. O Goberno Central aprobou a adxudicación das actuacións que permitirán ampliar a capacidade hidráulica da estación depuradora e eliminar os olores nos colectores. Farase mediante o reforzo do sistema de captación e tratamento de aire nas conducións principais. Instalaránse unhas novas arquetas equipadas con sistemas capaces de captar e extraer o aire acumulado. A empresa encargada de executar os traballos orzamentados en 323.000 euros será a Espina Obras Hidráulicas nun prazo de 6 meses. Estas non serán as únicas obras a acometer na instalación, posto que recentemente a Aquaes axudicou o proxecto de ventilación de tratamento de olores nos tanques de Tormentas, Os Areiros, Ameixida e Castiñeiras. Traballos que contan tamén cun prazo de execución de 6 meses e un orzamento próximo aos 200.000 euros. Con estas obras, tanto Aquaes como Augas de Galicia pretenden dar cumprimento aos compromisos adquiridos cos veciños nas distintas xuntanzas da Comisión de Seguimento da EDAR para acabar coa emisión de gases e olores que afectan a diversos núcleos de poboación desde a posta en marcha da estación depuradora.